Este era o son do martelo que escoitamos cando chegamos hoxe ao mercado gandeiro, onde os rapaces do Obradoiro de Carros estaban ultimando detalles para que non faltara de nada no folión deste sábado. O obradoiro, que está sendo impartido por Fernando Ibarra, ten como obxectivo conservar esta tradición que leva connosco desde tempos inmemoriais. Bueno, a experiencia positiva, fai falta máis que ver os rapaces con que ganas traballan, os detalles que cuidan de facer, bueno, é a maneira tamén de transmitirles un pouco, non só de palabras, sino traballando, esta tradición que temos enxantada, que é única, que é unha pena que se perda, non? Entonces, un ano máis, intentar transmitir aos rapaces esa tradición a máis. Este carro que están construindo os rapaces dende o día 12 representará un taller de bicicletas moi peculiar, pois trátase do primeiro taller de bicicletas existente na vila. Bueno, nós vamos representar o primer taller que houve de bicicletas en Chantada. Estaba ali na Costaña, na Rúa da Costaña, onde está agora o forno, é a seguinte casa para baixo, estuvo logo habitada pola familia Corral, e logo mudou varias veces de sitio, pero bueno, a primeira estuvo aí, estaba relacionada ca familia dos Gois, Montenegros, e bueno, tiña reparación, venta e alugueiro tamén, así como detalle, comentar que cando abriron o salario non chegaba a unha peseta por día, xa costaba máis o alugueiro, o sea, había que traballar día e medio para alugar unha bicicleta un día. Para algúns rapaces é a primeira vez que participan no Obradoiro, pero dunha forma ou doutra, desta experiencia xa foran partícipes noutros anos. Non é o primeiro ano, pero traballaba tamén nas carrozas os anos anteriores. Bueno, que tal? Gústache? Gústame moito, ademais estou con meus compañeiros, estamos aprendendo para de maiores poder facer nós a carroza. E o ano pasado tamén viñen. Pintar, cortar madeira e clavar puntas foi a súa labor neste taller. Basicamente clavar puntas e cortar madeira. Casi sempre clavar puntas e serrar, nada máis. Agora tan só lles falta aos maiores facerlle un oco a estes rapaces para que a grandeza e beleza do folión non se perda. Os vellos, ahora, que son todas estas persoas, tenos que deixar as plataformas porque non hai suficientes para todos. Xa saben, ide deixando oco a estes carroceiros que veñen pisando forte.